Saúdos, boas tardes. Os maquinistas plántanse. O accidente de Adamuz chega despois de meses alertando de vibracións nas liñas de alta velocidade. Precisamente ese tipo de vibracións obrigaron estas últimas horas a revisar ata en 3 ocasións a velocidade máxima entre Madrid e Barcelona. A esta hora, nalgúns tramos, segue limitada a 160 km por hora. Os maquinistas preparan unha folga no sector para pedir seguridade na rede. O ministro Puente vincula esa protesta á situación anímica dos profesionais despois dos accidentes de Córdoba e Cataluña. Es que tiene que ver con las circunstancias anímicas que en este momento atraviesa el colectivo de maquinistas tras el fallecimiento de 2 compañeros en esta misma semana, ¿no? Pero bueno, vamos a ver si somos capaces de reconducir la situación y evitar esa convocatoria. En Adamuz, o número de vítimas mortais sobe a 43. Mentres a investigación das causas apunta a unha rotura da vía por desgaste. Os investigadores comprobaron que os trens que pasaron antes polo punto do accidente teñen marcas semellantes ás da Oirio que descarrilou. A atención tamén á conversa do maquinista xusto despois do sinistro. Non era consciente de que o Albia que viña no sentido contrario colidira contra eles. 6189, aquí Atocha. Hola, Atocha, 6189. Mira, comunicarles que es un descarrilamiento y estoy invadiendo la vía contigua. Repito, descarrilamiento y estoy invadiendo la vía contigua. Mira, acabo de sufrir un enganchón a la altura de Adamuz. Ya te veo. O acordo co Mercosur vai quedar parado como mínimo 2 anos. O Parlamento Europeo envíao á Xustiza para que analice se cumpre coas normas da Unión e frea a súa entrada en vigor. España apoiou a sinatura do acordo. Outros países como Francia, Irlanda ou Polonia opóñense. Teñan máxima precaución na costa, especialmente na da Coruña. Alí o aviso por temporal vai a cadar nivel vermello. Recoméndase non acceder ás praias ou diques, xa que as ondas poden chegar aos 10 metros de altura. O tamaño desas ondas súmase o vento. Nalgúnas zonas mesmo complica manter o equilibrio. E ollo, porque a situación vai seguir así varios días. Internacional do pantalón de chándal, unha prenda que vai máis alá do deporte, que pasou de ser algo choni ou vulgar a converterse no último grito en moda. Que non o creen? Pois non perdan este telexornal Mediodía, hoxe aprenderemos a combinar esta prenda. E nos deportes, o Real Madrid de Arbeloa salva a primeira pedra europea cunha gran noite de Vinicius. Houbo pitos cando saltou o equipo ao Bernabéu, pero pronto se converteron en aplausos. Vini, 2 asistencias, un gol e moi bo xogo. Goleada do Madrid por 6-1 ao Mónaco. No tempo, a situación vai seguir complicada nas próximas horas, con moita chuvia frecuente, con fortes refachos de vento, como lles veño dicindo, que deixan boa parte de Galicia en aviso, pero moito ollo no litoral. A última hora actívase ese aviso vermello do que lles falaba na costa da Coruña. Mañá chega a borrasca Ingrid cun novo temporal. Os maquinistas estalan e anuncian unha folga xeral en todo o sector. A través dun comunicado, o sindicato maioritario di que están devastados e que é inadmisible a situación de deterioro constante do ferrocarril. Xa no verán advertiran ao Ministerio da necesidade de rebaixar as velocidades máximas polos incidentes que estaban detectando. María Cheda. Si son xa varios meses de aviso da Riba, hoxe aínda non coñecemos a data dese paro global convocado polos maquinistas contra o deterioro do servizo e tamén para depurar responsabilidades penais de todas as persoas encargadas de garantir a seguridade. O ministro Puente responde, di que as queixas únicamente se dan polo sector anímico deste gremio, algo que enfadou en moito as fontes consultadas deste sector. Por outra banda, hoxe aquí, nova xornada de atrasos, o Goberno decidiu rebaixar e limitar a velocidade entre os trens de Madrid e Barcelona a 160 km por hora despois de 25 incidencias. Ao longo da mañá restableceu a normalidade, pero pouco durou porque ás 11 houbo que volver limitar esa velocidade duns trens que hai 2 meses o ministro Puente aseguraba que ian circular a 350 km por hora. Así que hoxe novos atrasos e nova indignación non só dos pasaxeiros, senón agora xa dentro do gremio.
A actividade continúa en Adamuz. Ali técnicos de Adif e a Garda Civil seguen investigando as causas do accidente. Pero xa se están a producir outros movementos. O primeiro, o dos maquinistas. SEMAF, o sindicato maioritario, avanza a convocatoria dunha folga xeral para todo o sector ferroviario. Cualifican de inadmisible a situación de deterioro do ferrocarril e demandan medidas urxentes para garantir a seguridade de traballadores e usuarios. Dende o Ministerio, Óscar Puente achaca a convocatoria á situación anímica do colectivo. Tiene que ver con las circunstancias anímicas que en este momento atraviesa el colectivo de maquinistas tras el fallecimiento de dos compañeros en esta misma semana, ¿no? Os maquinistas van máis alá, exixen responsabilidade penal ás persoas encargadas de garantir a seguridade na infraestructura ferroviaria. Por seguridade, os maquinistas tamén denunciaron 25 incidencias na liña entre Madrid e Barcelona nas últimas horas. Los maquinistas están claramente afectados y están actuando, digamos, de esta manera. O que levou a Adif a limitar a velocidade a 160 km en varios treitos da liña. Tras retirar as restriccións a primeira hora da mañá, pouco despois volvían a aplicalas, o que motivará atrasos nos distintos servicios. Ante estas modificacións, dende o Partido Popular exixen explicacións ao Goberno. Dice que el tren puede ir a 300, a 350, después lo baja a 160, después lo eleva a 230 en apenas unas horas sin mayor información, lo vuelve a bajar a 160 hace 2 horas, vuelve a decir, bueno, yo creo que lo que pedimos es esa información. En novembro, Óscar Puente anunciará que a liña entre Madrid e Barcelona ia ser a primeira en acadar os 350 km por hora. 2 meses despois, a realidade é ben distinta. O ministro vai comparecer ás 6 da tarde ante a prensa. Os avisos dos maquinistas por vibracións na liña Madrid-Barcelona están detrás dese vaivén de cambios que acabamos de explicar na velocidade máxima durante estas últimas horas. O habitual é circular a 300 km por hora, pero ás 5 da tarde de onte limitábase a 160 nun tramo de ata 150 km, que non é pequeno. Ás 8 da mañá, despois de revisar a vía, recupérase a velocidade máxima de 300 km por hora en todo o traxecto, a gas en 4 puntos nos que se fixa en 230. Durou pouco a medida, porque a media mañá chegaba o terceiro cambio. Un maquinista alerta de problemas de seguridade e entón volvese limitar a 160 a velocidade nun tramo entre Madrid e Zaragoza. A investigación en Adamuz céntrase na vía. As marcas nos vagóns previos aos que descarrilaron fan pensar nunha posible rotura desa vía. É a principal hipótese sobre as causas do accidente. As marcas, Alberto, nesas rodaduras do tren Irio, pero tamén en 2 trens que pasaron previamente. Sí, efectivamente, Marta, en malia a chuvia, a intensa chuvia que está caendo agora, que está dificultando todo, tanto os investigadores da Adif como os investigadores da Garda Civil continúan inspeccionando a estas horas tanto os trens accidentados como tamén a vía, que é onde se pensa que por desgaste pode estar a razón. De feito, unha mostra desa vía xa foi levada a Madrid a un laboratorio da Adif e da Comisión de Investigación para ser analizado. Por outra banda, tamén lle están prestando moitísima atención ás rodaduras de outros trens que adoitan pasar por esta liña de alta velocidade de Madrid a Andalucía e encontraron algúns indicios que poden resolver este misterio. Escuiten. O diario estadounidense The New York Times asegura que atopou sen acordoar unha peza que podería ser clave para a investigación. Trátase do bogie, a parte de abaixo do chasis do tren Irio. O ministro de Transportes defende que xa o localizarán antes os investigadores. La Guardia Civil, con su equipo de criminalística, y la CIAF realizan el examen de las piezas, las fotografías, todo eso está documentado, etcétera, etcétera, etcétera. Por tanto, el hallazgo del New York Times, pues, en fin, no está el hallazgo. Unha das principais hipóteses coas que traballan os investigadores é unha posible rotura da vía. No tren que descarrilou e noutros que circularon antes polo lugar, aparecerán marcas nas zonas de contacto coa vía. ¿Por qué se han producido esas marcas? ¿Qué es lo que las ha hecho? Si había algo sobre las vías, si era la propia vía que estaba empezando a romperse. Tamén se analizan as caixas negras. O audio do maquinista do Irio desvela que non foi consciente da magnitude do sinistro no primeiro momento. De hecho tengo el tren bloqueado, o sea, ahora mismo. O sea, que no te puedes mover, ¿no? No, voy a necesitar reconocer. Nunha segunda chamada xa advirte do descarrilamento sen saber do choque coa Albia. A comunicarles que es un descarrilamiento, estoy invadiendo la vía contigua, repito,
descarrilamiento está invadiendo la vía contigua. Vale, venga, recibido. Pues gracias por avisar. El tráfico de más vías urgentemente, por favor. Sí, no hay ningún tren llegando. Y tengo incendio también. Necesito abandonar la cabina porque tengo que verificar, ¿vale? Que tengo un coche enseñando. Venga, tengo su teléfono, perfecto. Pues voy a comunicarlo por aquí, ahora me pongo en contacto con usted. Y necesito que envíen, por favor, también un servicio de urgencia a bomberos y ambulancias, que tengo también heridos en el tren. Vale. Dende o posto de mando tamén trataban de localizar o maquinista do Albia que falecera no choque. Estoy intentando llamar al maquinista y no consigo hablar con él. Mira a ver si te puedes pasarle por el walkie. Tengo un golpe en la cabeza también, tengo sangre en la cabeza. ¿Qué, perdona? Y no, que yo soy la interventora y también he tenido un golpe en la cabeza. Tengo sangre en la cabeza. No sé si voy a poder llegar hasta el maquinista. Voy a parar al maquinista. Xa prácticamente se revisaron todos os restos dos trens e hai 43 persoas falecidas. E reparen nestas imaxes, pertencen á tradicional tamborrada de San Sebastián. Son 24 horas ininterrompidas de festa que comezaban na madrugada en que o Goberno decretaba 3 días de loito en sinal de condolencia coas familias das vítimas do accidente ferroviario en Córdoba. Están xurdindo voces que critican que non se suspendera esa celebración. En Cataluña, a esta hora, continúa suspendido todo o servizo ferroviario de proximidade. A decisión adoptouse despois de producirse un accidente de tren en Llélida. Un muro de contención caeu en riba do tren provocando a morte dun maquinista en prácticas. 400.000 viaxeiros quedaron este mércores en servizo de Rodalíes, moitos souberon ao chegar ás estacións. Pastilla é complicada porque isto tenían que haber prevenir. Houbo que buscar alternativas en buses ou transporte privado e iso notouse con retencións nas entradas a Barcelona. Outros tiveron que cambiar de plans. Avisar en el trabajo que non se puede llegar e ya. A propia Generalitat recomendou o teletraballo, pero as advertencias pillan cansos a moitos usuarios. La Renfe, o sea, como que no. Cuando no es una cosa es otra. E así seguirán polo momento. Mantenemos la suspensión de todo el sistema de rodalías regionales y media distancia en Cataluña. Mentres non remate a inspección de cada kilómetro da rede, a decisión tomouse tras 2 accidentes, un sen vítimas por chocar o tren cunha pedra na vía e o outro en Llélida. Os mozos xa están recollendo probas, queren saber por que un muro de contención desfixo a cabina. Cayó encima, la aplastó. Dentro ían un maquinista titular con varios aprendices. Morreu un deles, un mozo de 27 anos natural de Sevilla. Uno de los maquinistas también quedó atrapado. Tiveron que liberalo, está grave como a outras 4 persoas. O ministro insiste en que o muro caeu debido á chuvia. Son cuestiones, en este caso, meteorológicas. Junts pide a comparecencia do ministro Puente no Congreso. Un servei nefast. Cualifican o servizo de proximidades en Cataluña de nefasto e por iso, igual que fai Esquerra Republicana, reclaman a súa transferencia á Generalitat. A traxedia de Adamuz marcou os actos de conmemoración do 40 aniversario da adhesión de España e Portugal á Unión Europea. A sesión solene do Parlamento Europeo comezaba cun minuto de silencio en recordo das víctimas. O rei Filipe VI agradecía as mostras de afecto ante a Eurocámara. Nese acto, Filipe VI dirixiuse ao Parlamento Europeo para defender a importancia dos valores que representa a Unión e chamou a seguir traballando contra as ameazas que chegan neste momento xeopolítico. Marcos. Marta, o escenario elixido foi o lugar perfecto para un comprometido discurso do rei en defensa do proxecto europeo. Don Filipe quixo reivindicar este tempo de 40 anos como o período dunha contribución recíproca de Europa a España e de España a Europa. Non foi un discurso, Marta, nostálxico, senón ambicioso, porque, segundo dixo o rei, nunca a idea de Europa foi tan necesaria. Don Filipe proseguía dicindo que os tempos que corren son a mostra de que a forza sen principios equivale a barbarie. O rei instou a todos a traballar na defensa e na autonomía de Europa, tamén no vínculo transatlántico e nas capacidades dun proxecto máis necesario que nunca. No puede aceptar, ni mucho menos avalar, planteamientos geopolíticos de otra época como si fueran signos de un tiempo nuevo. Señorías, los tiempos que corren nos recuerdan con demasiada frecuencia que la fuerza sin principios
equivale a la barbarie. Marcos, seguimos contigo en Estrasburgo porque esta mañá chegaba a sorpresa coa paralización do acordo Mercosur. A Eurocámara envíao á Xustiza para que decida se cumpre coas normas comunitarias. Podía pasar e pasou finalmente, Marta. O Parlamento Europeo paraliza o acordo entre a Unión e Mercosur. Tras unha votación axustada, iso sí, remite o acordo ao Tribunal de Xustiza para que revise se é compatible cos tratados comunitarios o que supón paralizar, como avanzabas, o acordo ata que se pronuncie este Tribunal Europeo. Esta votación foi impulsada, por certo, polos grupos de esquerda e dereita populista. O tratado tamén contou coa oposición de países importantes como Francia, Irlanda e Polonia. Mención aparte merece a postura do goberno español, partidario do acordo e impulsor da súa ratificación. Agora, a decisión da Xustiza vai condicionar a súa vixencia. E claro, os agricultores celebran esa paralización do acordo. En Lugo, gandeiros e agricultores vanse reunir esta noite, todo apunta xa a que desconvocarán as tractoradas. Estamos contentos, pero, bueno, hai que seguir loitando. A ver se ao final impera o sentido común e non se firma ese tratado que eu creo que sería unha gran noticia para toda a comunidade agrogandeira de Galicia e do resto de España. Fatal, moi mal. Oleaje, vento, chuvia. Malísimo, terrible. O mar está que parece que quer salir do sitio. Está malo, malo. E co temporal non nos dá tregua, chove, fai vento e o mar está moi picado. Con este panorama temos que extremar as precaucións. O peor agora mesmo está no mar. Ali hai nivel de aviso vermello por ondas de ata 10 metros na costa da Coruña. Ademais, sopra o vento con moita forza. Xoel, como están as cousas por aí? Pois forte vento, como dis, Marta, con refachos de entre 60 e 80 km por hora nestes momentos en moitos puntos, non só do litoral, senón tamén do interior da nosa comunidade, refachos e tamén forte ondaxe. No caso de aquí, da Costa da Morte, hai activo un aviso de nivel neste momento laranxa por parte da AEMET por forte ondaxe, tamén fortes refachos de vento, mar combinada que leva a que son as ondas de entre 6 e 8 metros de altura nestes momentos. A situación vai ir complicando conforme vaya avanzando a xornada. A partir das 3 da tarde o aviso esténdese non só a Costa da Coruña nin a Mariña Lucense, senón tamén o litoral da provincia de Pontevedra, e contra as 9 da noite a EMET activa un aviso de nivel extremo, de nivel vermello por ondas que poderán chegar a superar os 9 ou mesmo os 10 metros de altura. A situación vai se seguir complicando, como dicimos, durante as próximas horas e tamén durante as próximas xornadas coa chegada da borrasca Ingrid. A espera da chegada a partir do venres da borrasca Ingrid, a costa galega afronta unha xornada complicada de temporal con fortes ventos e ondas de ata 6 metros. O nivel de alerta subiu este mediodía a laranxa e a partir das 9 desta noite chegará a vermello na costa coruñesa, onde, segundo as previsións, se registrarán ondas de 9 metros e ventos do noroeste de ata 60 km por hora. Tempo fatal, non? Estamos no inverno. É un mal tempo no seu tempo, é bo tempo. Xa estamos acostumbrados, pero a ver, levamos moitos meses, entonces necesitábamos que calmara un pouco. Eu xa naxeno máis, xa sei que todo isto. A mí non me fai falta que me diga a televisión o tempo que vai dar. Eu xa sei o tempo que vai caer. Como medida preventiva, suspendéronse todas as actividades deportivas no mar nos concellos costeiros, unha suspensión que se manterá mentres duren as condicións meteorolóxicas adversas. As autoridades aconsellan extremar as precaucións e manterse afastados da liña de costa, especialmente de diques, rompentes e paseos marítimos. Tamén evitar actividades no mar, revisar cabos e amarres das embarcacións. Témolo todo, temporal no mar, chuvias intensas e avisos por vento nas 4 provincias. O refacho máximo no que vai de día rexistrouse en Punta Candieira, en Cedeira, 144 km por hora. Mañá o vento soprará aínda máis forte e o aviso vai pasar a laranxa na provincia da Coruña. E a maiores do vento continúa chovendo, así que xa se activou o plan Inungal, que controla o nivel dos ríos ante o risco de que desborden. Arestora hai 4 ríos aos que non lles sacamos ollo, Alejandro.
Sí, efectivamente, como ti ben comentas, Marta, as intensas chuvias das últimas xornadas comezan xa a notarse nos caudais do río, por iso a Xunta de Galicia activou o Plan Inungal coa mirada posta en 4 ríos galegos, un deles o que vos imos a amosar agora mesmo en directo neste telexornal Mediodía, o río Lérez ao seu paso pola cidade de Pontevedra, pero tamén o Cambeda en Vimianzo, o Gallo Umia en Cuntis ou o Xundarana na Pobra do Caramiñal. Por iso, dende os servizos de emerxencia piden que extremar todas as precaucións nas zonas inundables. O certo é que nesta provincia de Pontevedra atopamos algunhas localidades que hoxe tiveron os maiores acumulados de auga. Por exemplo, en Pollo, Fornelos de Montes ou Cuntis roldaron os 50 litros por metro cadrado, só superados por Lousame, xa na provincia da Coruña, onde superaron os 60 litros por metro cadrado. Ademais do accidente de tren en Lleida, o temporal en España deixa outra vítima mortal en Xirona, onde apareceu o corpo dun home o que arrastrou onte a riada. É un home de 63 anos, ia na súa furgoneta cando o levou a forza da auga. Esta mañá, cando baixou o nivel do río, conseguiron acceder ao lugar en que estaba o coche e atopárono dentro. Volvemos nestes momentos a Adamuz, en Córdoba. Este mediodía aparecía o corpo da vítima número 43, Alberto, desta traxedia. Si, hai uns minutos que se facía oficial esa cifra, número 43, o corpo atopábano no segundo vagón do tren Renfe, é o vagón que se corresponde coa cafetería, e agora o que urxe é identificar todas as víctimas. Ademais, o número 43 casa perfectamente co número de desaparecidos denunciados. Así que agora mesmo temos 43 corpos que están no Instituto de Medicina Legal de Córdoba, xa identificaron 25 persoas, hai un total de 27 médicos forenses traballando 24 horas. É fundamental que os identifiquen canto antes por unha idea moi sinxela, Marta, é que canto antes os identifiquen, antes os poden entregar ás familias. Que é fundamental, efectivamente, Alberto. Ademais, aí onde estás, continúan con eses traballos arduos para poder retirar os trens. Cales son os próximos pasos que hai que dar? Si, agora mesmo están centrados en 2 puntos, e o que imos facer é enseñalo, a ver se podemos facer coa cámara un zoom para que o vexan a pesar da chuvia, e así explico mentres o ven. O que están vendo agora é o tren Irio, o vermello. Está mirando para aquí, que é a locomotora, porque esta dirección cara a súa esquerda sería a dirección Madrid, e xa sacaron o vagón, o último, o número 8, sacarono ás 8 da mañán. Agora están intentando sacar o 7º, pero por causa da chuvia están tendo moitos problemas. Agora imaginen, tomen o guindastre amarelo, o último, unha referencia como se fosen uns 400 metros máis cara lá, e ali está a segunda fase importante desta operación de hoxe. Teñen planeado 2 cousas. A primeira, retirar un dos vagóns, sacalo directamente das vías, o que está prácticamente troceado, e a segunda fase é trocear o outro vagón, o que se corresponde coa cafetería, Marta, que foi onde precisamente atoparon eses restos humanos. Avanzan os traballos para retirar os vagóns dos 3 accidentados en Adamuz. O operativo de emerxencia xa conseguiu de madrugada quitar o vagón 8 do Irio, o último. Agora están tentando quitar os outros 2 vagóns descarrilados con guindastres de gran tonelaxe. Mentres, os bombeiros continúan troceando o vagón 2 do Albia. O primeiro vagón xa foi despedezado. Hay lugares que son de difícil acceso y que hasta que no ha llegado la maquinaria es cuando se ha empezado a poder trabajar en esa zona. Es un entorno complicado, tanto el terreno, la acumulación de olores, entonces es un poco complicado para nuestra labor. Nos labores de desentullo, os efectivos de rescate atoparon un novo corpo sen vida, elevándose a cifra de falecidos a 43. Os traballos de identificación son complexos. Los restos biológicos de las víctimas van directamente al Centro de Integración de Datos, constituido dentro del Instituto de Medicina Legal, para posteriormente, con los datos con las muestras biológicas que se recogen en los centros que tenemos nosotros preparados, son cotejados dentro del laboratorio central que tenemos de criminalística. Y hasta que no estemos seguros de qué es, bueno, me refiero a la policía científica, esa persona no está identificada. Eso lleva su tiempo, ¿no? Y de hecho están trabajando día y noche. Un dos que se segue sen ter noticias é de Agustín Fadón. Traballaba na cafetería do Albia, tiña 39 anos e xa se salvara do accidente de Angrois. A súa familia está desesperada. Vemos el resultado de todo esto. Si no están heridos, no están en los hospitales, que nos los recorrimos ayer por la tarde, no van a estar en ningún sitio. ¿Dónde están?
en el anatómico forense o intentando sacarlos. Pero lo que no es normal es que mi hermano con un traje, con un uniforme de tripulación, no sepan nada. Actualmente 37 persoas permanecen ingresadas, un deles o fillo de Carmelo, rescatado entre os ferros por 2 mozos de Adamuz. Bajo de hierro, chapa, él decía que tenía muchas cosas encima y que no podía salir, que le pedía ayuda a su amigo, porque él se crió en la gente de mi hijo. Es más, mi hijo chico, él y yo nos vamos a tatuar su nombre. En Madrid, a Feira Internacional de Turismo, Fitur, abriu hoxe as súas portas cun minuto de silencio polas vítimas deste accidente, encabezado polo ministro de Industria, Jordi Hereu. Ademais, no pabillón 5, ocupado por Andalucía, soaba unha peza musical interpretada ao violonchelo. Volvemos a Galicia, a Coruña. Os veciños dun bloque de vivendas quedaban desolados ante a mirada do seu garaxe cos coches afectados por un incendio que, ademais, deixou unha persoa ferida, Reyes. Sí, o lume que se orixinou no andar -5 por causas que aínda se están a investigar calcinou polo menos 2 vehículos e varios máis resultaron afectados pola calor. A máis, ese nivel, o -5, que é o último, tamén resultou seriamente danado por gases e fumes do incendio, un incendio que se orixinou contra as 10 - 10 da noite pasada e esta mañá os veciños contábannos que aquí se viviron momentos de moita tensión. Foron eles os que, ao notar unha densa fumareda e un forte cheiro a queimado, alertaron o 112. Un deles tivo que ser trasladado a un centro hospitalario por intoxicación leve por inhalación de fume. Hemos pasado la noche fuera, hemos accedido a la casa. La verdad es que es dantesco cómo está el garaje y podíamos estar hablando de otro tipo de circunstancias, porque había unos 150 coches, nos han comentado, y la verdad es que aquello parece, vamos, ha sido horrible. Hubo un momento de tensión que evacuaron todo el edificio, pero bueno, que tampoco las autoridades daban mucha información y había bastante control. De repente empezamos a ir los bomberos, las sirenas, etcétera, etcétera, y vimos que en el sumidero de al lado de la plazoleta de aquí, de Manolo Masar, de Laura, empezó a echar humo, humo y humo. Rapidamente chegaron os bombeiros que traballaron con moitas dificultades para localizar a orixe do lume neste garaxe da rúa Pérez Cepeda a carón de Riazor. Ahora venimos a ver si están afectados y no sabemos nada todavía. -4. ¿Está afectado? Voy a ver. A media mañá, a Policía Científica acudiu ao lugar para coller pegadas e poder así esclarecer que foi o que pasou. Nos ha sorprendido que solamente sonara la alarma de Eroski, no han sonido ningún tipo de alarma, entonces eso tenemos que hacer una valoración de la seguridad del edificio. Agora toca avaliar danos e afanarse coa limpeza para poder recuperar a normalidade. Outro incendio, este en Madrid, deixou unha muller e o seu fillo feridos por inhalación de fume. As vítimas de 43 e 14 anos foron evacuadas ao hospital onde ingresaron cun prognóstico grave. Cando chegaron as emerxencias sanitarias, o menor estaba en parada cardiorrespiratoria. Outras 19 persoas, entre elas 5 gardas civis e máis un policía local, recibiron atención no mesmo lugar do sinistro por inhalación de fume. Golpe ás redes de distribución de cocaína en Galicia con rexistros e detidos nas provincias de Pontevedra e da Coruña. Hai 7 arrestados e é noticia de última hora, a xuíza acaba de mandar a prisión os 4 detidos na Coruña. Rexistros na Coruña nun local que foi zapatería deportiva pero que leva un tempo baleiro nunha rúa en pleno centro da cidade. Mucha policía, Guardia Civil e Policía Nacional, muchos agentes, incluso había un perro, trajeron a una persona que estaba completamente tapada y yo imagino que esposada porque iba con las manos así hacia adelante. Fue muy rápido porque yo creo que en una hora ya estaba liquidado. E de maneira coordinada, rexistros tamén en Arteixo onde supostamente se interviñeron 2 coches marcados para a distribución da droga e tamén no sur. O centro de compra é o Sainés. Casi todos os grupos, organizacións, a gran maioría, veñen aquí a proverse de sustancias. En Pontevedra houve redada nun chaledo rural e nun adosado dunha urbanización de luxo da Caíra, en Poio, unha zona con vistas privilexiadas. Ali detiveron un vello coñecido das unidades da loita contra as drogas, un home que, segundo a veciñanza, vivía todo trapo e que xa caerá ao menos en 2 operacións anteriores relacionado tamén con alixos de cocaína que chegan a Galicia por mar. É unha práctica habitual, segundo nos contaban recentemente, na UDICO de Pontevedra. O que fan as organizacións galegas é cobrar
o seu traballo moitas veces en especie, quedándose como a parte desas sustancias estupefacentes, e despois distribuyen pois por Galicia. En total, 7 detidos que formarían parte dun mesmo grupo criminal. A xuíza acaba de mandar a prisión os 4 da provincia da Coruña, un xa detido domingo. E se hai algo do que se fala en Vigo nas últimas horas é sobre ese coche que entrou ata a cociña, literalmente, dunha casa da rúa Ricardo Mella. Ao parecer, o condutor enganouse de marcha co cambio automático do vehículo, golpeou a casa, atravesou a fachada e meteuse dentro. Causou danos materiais moi importantes e mesmo feriu o habitante da casa, que houbo que trasladalo ao hospital para un recoñecemento. Os ocupantes do vehículo tiveron que ser rescatados polos bombeiros. Na zona aínda están sorprendidos co acontecido. Para este venres está convocado un novo paro do transporte por estrada na provincia da Coruña. O Goberno galego chama a patronal dos autobuses e os sindicatos a que busquen unha solución urxentemente. O conselleiro de Presidencia, Diego Calvo, ofreceu a mediación da Xunta e exixiu que se cumpran os servizos mínimos. Do contrario, advirte, haberá sancións. Que os servizos mínimos se teñen que cumprir. E eu fago un chamamento, por unha parte, os sindicatos. Non pode ser que se bloqueen os servizos mínimos. Non pode ser que se bloqueen os servicios de transporte para os colexios e que non se faga absolutamente nada. Entón, as empresas despedimos que teñen que, exiximos que cumplan eses servicios mínimos, que se non se cumplen, lóxicamente, se levantarán as actas correspondentes. Os vixilantes de seguridade do Hospital Compostelán de Conxo volven concentrarse para pedir melloras nas súas condicións laborais. Din que cando hai agresións nos centros sanitarios, eles son os que están en primeira liña para defender os sanitarios e os usuarios. Piden máis persoal, máis medios e melloras salariais. Cambiamos de tema. A presenza de lobos cada vez máis preto das casas preocupa a veciños e cazadores na zona norte de Santiago. Nos últimos días mataron 3 cans. Ante esta situación, os cazadores do Tecor Castro Maior a Gracia decidiron suspender as batidas de raposo e os adestramentos dos seus animais. Neste caso non foi un lobo solo, tuveron que ser como un mínimo 2, porque os 2 cans apareceron, un neste lugar e outro pois aproximadamente aos 40 metros de aquí. E iso, claro, cando un lobo ataca a un can, os outros marchan. Luís volve por primeira vez ao lugar onde os lobos mataron 2 cans do grupo de cazadores cos que saíra este domingo. Estamos nos montes do norte de Santiago que rodean a aldea de Miramontes. Un dos participantes viu un lobo, era moi grande. Al principio non nos relacionamos con que estaba detrás dos cans, pero bueno, a ver que os cans pararon tan de repente, xa nos demos conta de que efectivamente algo estaba pasando. E como nós temos os cans con localizadores para saber en todo momento por onde andan, viñemos rapidamente cos coches. Hai son as semanas un can seu tamén foi vítima do ataque dos lobos. A situación preocupa aos cazadores e tamén a trintena de veciños que viven no lugar. Pois estamos a menos de 50 metros das casas. E sabemos que o lobo anda por aquí, o lobo ou lobos, pero nunca matou tan cerca das casas. Aquí hai un compañero que molle 5 cans, que molle 5 cans un día cazando aí no polígono de Tambre. Polo momento, os cazadores do Tecor Castro Maior a Gracia suspenderon as batidas do raposo e os adestramentos ante o temor a perder máis animais e reclaman que as administracións tomen medidas. Desculpen polas imaxes, se firen a súa sensibilidade. Galicia prepárase para un eclipse total de sol o próximo 12 de agosto, nunha faixa de case 200 kilómetros que vai dende a Costa da Morte ata Valdeorras. Farase noite en horario diurno. Ante a previsión de desprazamentos e de moitos actos para contemplar o fenómeno, a Xunta crea unha comisión para que todas as consellerías se coordinen na organización deste momento. Como mellor se entende un eclipse, como lle lo explican aos nenos no Observatorio Astronómico, coa bola do mundo. Aquí estaría Galicia, España, entón chega un momento que efectivamente a sombra da lúa tapa. Os eclipses de sol
solamente se ven en unha pequena proporción de terreo, aproximadamente por termo medio uns 200 km de ancho, nada máis. De maneira que observar un eclipse total de sol nun lugar concreto é unha excepcionalidade. Tan excepcional que o último que vimos na Península Ibérica foi en 1912. Case instantáneo puídose ver no barco en Berín, onde case parece maxia, van volver ter ese privilexio. Un eclipse que en Galicia vai a ser unha das comunidades autónomas onde mellor se vai a poder observar. Contemplamos que se van a producir moitos desplazamentos de moita xente. Porque coa eclipse total chega o turismo astronómico, desprazamentos. Esta comisión da Xunta nace hoxe para divulgar información, coordinar e previr problemas e incidentes. Para ese día, 12 de agosto, xa pecharon 5 transatlánticos na Coruña e xa hai reservas nos hotéis. E a totalidade realmente vai durar moi pouco. Por exemplo, en Coruña van a ser 80 segundos, en Lugo vai ser un pouco máis, donde máis vai ser en Galicia vai ser efectivamente na costa, na mariña de Lugo. Farase noite por 1 minuto e pico sobre as 8:30 da tarde, unha escuridade que ademais cadra co día das Perseidas, así que a eclipse pode permitir que vexamos as vaguas de San Lourenzo en horario diurno. De forma privilexiada aquí en Galicia para ver esa histórica eclipse de sol. Vai poder verse de xeito parcial ou total. Na área sombreada vemos os lugares do mundo onde se verá de forma parcial. Na parte máis setentrional de América do Norte, Groenlandia, case toda Europa e o oeste do continente africano, fíxense na banda máis estreita de cor vermella, porque é a que marca precisamente os lugares do planeta onde a eclipse solar vai ser total. Unha pequena franxa ao noroeste de Groenlandia, oeste de Islandia e norte da Península Ibérica, onde estamos nós. Será a primeira vez en máis dun século que se observe unha eclipse solar total na península. Noutro mapa vemos como será o seu paso pola península. Pois a provincia da Coruña é onde primeiro se vai poder apreciar, seguida da de Lugo, algún punto de Castela e León, Madrid, rematando xa como víamos nas Baleares. A posibilidade de ver aquí esa eclipse é un dos reclamos turísticos que leva precisamente dende hoxe Galicia a Fitur. Hai unha ampla oferta, con 50 presentacións de produtos e destinos, entre eles a Ribeira Sacra, que se promociona como candidata a Patrimonio da Humanidade. É unha única candidatura que presenta España e as administracións son optimistas. Destacan que é unha das áreas europeas con máis concentración de patrimonio medieval, ademais das súas paisaxes impoñentes, como son os canons do Sil. As ceas de Nadal pagadas pola empresa, se levan facendo dende hai tempo, son un dereito adquirido polos traballadores, polo que non se poden suprimir sen negociar antes con eles. Isto é o que di unha sentenza da Audiencia Nacional que anula a decisión dunha multinacional de prescindir desas comidas. É un momento para confraternizar cos compañeiros de traballo. Las paga la empresa y todo lo conlleva la empresa, a mí una buena fiesta siempre viene bien. Nosotros en nuestro caso nos las paga y estamos contentos con eso. La cena sí la tenemos. E se a eliminaran agora? Pues habría que conformarse, non nos queda outra. Segundo a Audiencia Nacional, non é así. As empresas, din unha sentenza, non poden eliminar unilateralmente esas ceas de Nadal, se levan tempo celebrándoas. Es una manera de que la empresa te gratifiquen de alguna manera. Si es algo que lleva sucediendo un montón de años, pues entiendo también los trabajadores, pero tampoco es algo que esté estipulado en ningún convenio. Aínda que non estea en convenio, trátase dun dereito adquirido, igual que acontece coas cestas de Nadal, polo que só se poderían suprimir tras unha negociación cos traballadores. Habrá gente que sí que dice, bueno, pues ya que me pagáis la cena vale 40 euros, pues esos 40 euros que me los lleve yo. Sí, bueno, sea un dereito, pues que non lo compensara. Enténdese que é unha modificación substancial das condicións de traballo, porque antes tiñan a cea e agora non a teñen, entón considerase que deben seguir dando esta cea ou este xantar de Nadal. Cea ou xantar que moitas empresas decidiron eliminar pola situación económica. Digo no noso caso, pero nada, deixouse de facer, nadie dixo nada, nadie reclamou. Espero que non o fagan tamén, é verdad. A empresa pagaba, agora xa non tanto, pero bueno, a cena facémolo igual. Podese combinar cunha americana, incluso cunha chaqueta de punto, un plumas, botas militares, deportivos,
alguén se presta tamén con zapato de tacón, o sea que eso é super combinable. Xa ven, o pantalón de chándal foi creado como prenda deportiva hai máis dun século e dende entón a súa evolución foi radical. Cambiaron os deseños, os tecidos, pero sobre todo cambiaron os usos e a percepción que demos del, Nuria. Con case 90 anos de historia, Marta, o chándal pasou de ser icono da clase obreira a converterse en sinónimo do luxo e da moda. Combinar, por exemplo, unha blazer, unha americana como a que eu levo, con tacóns, cun pantalón como este, por exemplo, para moitos podería ser o máis moderno, para outros simplemente unha aberración estética. O caso é que dende a pandemia flexibilizáronse moito os cánones, buscamos roupa máis cómoda, iso e imitar tamén os VIPs, os famosos, xente como Beyoncé, Rihanna ou Rosalía converteron o chándal nunha prenda imprescindible. Podería leválo cunha americana ou tamén combinalo con algunha camisa e tamén o dos tacóns pareceme moi boa idea porque ver a punta pareceme que é moi moderno. Xa se ve cos brillos, non? Que para eso, presumir e lucir monísima e cómoda. Era unha peza exclusiva para a actividade deportiva, pero agora é do máis habitual no día a día. Que la podes combinar con un tipo de calzado, de abrigo. No hace falta que sea para ir al gimnasio ni nada. Marcaron tendencia famosas e influencers e as grandes marcas non lles quedou outra que entrar polo aro e mesmo o subiron as pasarelas. Todas as firmas teñen chándales. Esta, por exemplo, é unha firma que se chama Paroche. Logo temos Karl Lagerfeld, Donna Karan, J.W. Anderson. O chándal é sinónimo de comodidade e inspira outros deseños máis formais. Este técnico 100%, impermeable, bueno, non se arruga, ideal para viaxar. Despois teño uns cordonciños para ajustar a cintura, que eso é un poquinho de chándal tamén. Está un poquinho basado neso, sí. Os looks máis sofisticados van gañando protagonismo na rúa, pero non todo o mundo é quen de atreverse. Por exemplo, con chaquetas de pelo, pois sí que quedaría ben. Con unha americana, un chándal máis formal, pero non me atrevo a eso ainda. Con prenda de brilli, sí. Sobre todo de festa, que así como máis cómodo para estar e tal, sí, con tacón sí que é un límite que non. En todo caso, nestes días o chándal é boa prenda para estar na casa porque o tempo vai invitar. Fíxense como van as cousas. Imos cara ao exterior e vemos a Cámara da Coruña e aí vemos esa situación de aviso laranxa. Xa lles digo que as boias de portos do Estado están a dar valores por riba dos 5 metros de altura significativa media e queda por empeorar. E aquí temos esta estampa que nos chega dende a área de bares, arriba en Ortigueira, que a cousa vai no vento superando os 150 km por hora e queda tarde por diante con ese vento intenso que vai condicionar a situación. Este é o mapa que nos fala deses avisos e desa precipitación que vai continuar durante a tarde, sobre todo no interior da provincia de Pontevedra, pero o máis destacado será esa situación marítima que recorden ese aviso vermello en todo o litoral da provincia da Coruña con ondas que poden superar os 8-9 metros de altura significativa media, moito ollo con achegarse os cantís, especialmente na Coruña, pero en todo o litoral porque falamos no resto de aviso laranxa. E vemos a intensidade dese vento, un vento que vai deixar refachos moi fortes prácticamente en toda a comunidade, 80 km por hora durante esta tarde. Atención tamén a neve que comezará a tomar máis protagonismo, de momento 1.300 ou 1.000 metros, que será o que descenda durante esta madrugada, pero efectivamente confirma ese descenso da cota de neve para a xornada do venres. Falaremos con calma en canto rematen os deportes. Estes días son prolíficos en auroras boreais. A responsable é a maior tormenta solar en 20 anos, o que fixo que se captaran non só no círculo polar ártico, que é onde adoitan verse, senón tamén en latitudes inusuais como en Galicia. Antonte captouse unha en varios puntos da provincia de Pontevedra. Esta que ven gravarona no Canadá, e esta outra perspectiva do fenómeno captou un astronauta ruso na Estación Espacial Internacional a 400 kilómetros de altura. Un ano máis, varios graffiti galegos optan ao mellor mural do mundo no concurso Street Art Cities. É que niso somos unha potencia. Nesta edición foron candidatas 5 pinturas situadas en San Xoán de Río, As Pontes, Moaña, Fene
e Moratalla, en Murcia, aínda que tamén pintada por outro galego, o lucense Diego As. Se queren presumir de ter unha destas vilas o mellor mural do mundo, apuren coa votación, poden facelo ata o día 31 na web da plataforma. Por que non agora? Ata mañá.